primeiro premio Galicia de fotografía contemporánea, entendo que tiña un nivel alto no que de algún xeito atopábanse moitas das tendencias máis representativas da fotografía que se está a ver hoxe no circuito, non fotográfico, sino artístico. É dicir, íbase desde o documento á propia fotografía plástica. O ganador, ao meu entender, representa un fotógrafo con criterios moi de contemporaneidade, donde por derriba de todo está o aspecto do espacio, o aspecto expositivo, cunha base conceptual forte. É dicir, diría que un traballo conceptual o que lle ven a dar un valor engadido ao tono fotográfico que non se significaba precisamente neso. Entón, entendo que é un primeiro premio sólido, certero, e que hubo do que gustei especialmente, non? Os outros premios, digamos, mencións especiales, son tamén interesantes porque abren como dúas portas, dúas xanelas, unha a tradición documental esa sureña americana feita con luces cálidas desde unha perspectiva galega. En contrapunto deso, seleccionamos pois un fotógrafo máis clásico, máis heredeiro da gran tradición da fotografía americana, e cicais para moitos pode ser un discurso máis conocido. En calqueira caso, teño que decir que o nivel é alto, e voltando ao ganador, entendo que un ganador en arte, en fotografía contemporánea, ten que afrontar unha obra de risco. Como diría Rilke, non existe arte se non hai risco. Creo que este premio é importante, porque non é un premio onde se escolla unha fotografía frente a outra, sino que aquí o que se valoran son proxectos, non? Entón, neste sentido, creo que a diferencia é crucial, porque a nivel de fotografía pues, acostumamos a traballar, cando se traballa dunha forma un pouco seria, en proxectos. Sería interesante tamén contemplar a posibilidade de que en futuras edicións se puderan escoller proxectos non realizados, sino proxectos a realizar, para desta forma incidir máis na produción fotográfica e dinamizada. O Centro Estudios Fotográficos sempre defendimos o concurso de proxectos, non de fotografías. En efecto, bueno, pues empezamos na Fotobienal e despois se levou adiante con o Museo del Mar e incluso co Concello de Santiago. Por motivos políticos acabaron toda esa serie de proxectos. Entón estamos moi contentos de ver que agora en Ourense retomen tamén esta forma de traballar. E o único que les desexo é que no futuro pues, que teñan moito éxito. E bueno, hai que ter en conta tamén que cando se lanza por primeira vez un proxecto pues, non é coñecido e entonces a concurrencia, ainda que neste caso a participación pues, non é despreciable, pero estou seguro que en futuras ediciones pues, haberá moita máis participación. Os premios que se acaban de dar creo que neste sentido van a reforzar o interés do proxecto e haberá pues, para a próxima edición novos traballos interesantes que ver tamén. Foi un enorme prazer estar na primeira edição dun premio con tanto prestigio. Tenho consciência que estamos a dar passos seguros na região galega e, portanto, como portuguesa, tenho consciência de que é um prémio com bastante potencial. O jurado está bastante satisfeito com a conquista deste prémio, portanto, de um leque variado de muitas escolhas, foi encontrado um vencedor com um trabalho ousado, um trabalho pensado e um trabalho, certamente, em que foi necessária uma reflexão no tempo. Ou seja, vive-se num tempo de tanta pressa e este trabalho realmente nota-se alguma lentidão na sua abordagem. E, portanto, é um trabalho com uma visão diferenciada e de vanguarda. É através destes prémios de fotografia que um prémio como este poderá também ser integrado noutros festivais. Daí que a internacionalização deste prémio seja realmente um ponto de partida para que também eu, enquanto representante de um festival de fotografia, o qual tenho aqui comigo um livro, que é o catálogo desta edição, procuramos também jovens revelação e procuramos prémios que possam fazer parte de um conjunto coerente
de fotografia séria, segura e de que estamos a dar passos para alimentar a produção fotográfica e, acima de tudo, contribuir para a cultura e para o conhecimento das artes visuais. É um privilégio e espero que realmente este prémio tenha frutos e que possa dar realmente um grande contributo para a arte contemporânea. O xurado iniciou a túa colección de fotografías como premio primer premio Galicia de fotografía contemporánea. Bueno, que alegría. Eu cando vingo, porque eu non sabía, vingo o xurado, sí. Vin a Manolo Vireño e Manolo Sentó, que os dous, sí. Bueno, conozco de velos dunha vez, vamos, que non tampouco sean amigos, pero vin que eran tan distintos, e ao mesmo tempo dixen, ostras, que honor, non, que satisfacción, que prestixio que nos escolleran os finalistas, sí. Dous fotógrafos tan distintos tan bons, vamos, tan, tan bon criterio. Sí, entón, sí. Eu xa solo con ser finalista estaba tan encantado, que bueno, que xa era o premio. A terceira persoa en LIF, en esa categoría, digamos, de persoas que teñen entidade para xulgar e que teñen importancia, estaba a directora de Encontros da Imaxen de Braga. É dicir, que un, claro, persoa, que eu non conozco nada, claro, entón, sí. Era unha incógnita, movido, sí, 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 sí. Mira, que sempre sou primeiro de todo que eu cando me puxo, pero vamos a ver, a razón de que eu fixera este traballo que rompín un pleno bravo. Ajá. E eu tiña a intención de entrar ao maratón e non puiden. Uh-huh. E cando vin un concurso, dixen, bueno, pues vou poñer toda a miña forza aquí. E era un traballo que levo uns 7 anos facendo. Entón, sí, sí. Encontrei pues, toda a motivación para acabalo. Claro, claro. A máis, cando acabei, dixen, bueno, eu necesitaba facer isto. Dame igual o que pase. Uh-huh. Isto era unha deuda que eu tiña co meu territorio, con este espacio, e además parecía necesario. Quero dicir que, inda que non me deren iso o premio, eu sabía que este traballo se tiña que publicar porque sería unha pena, unha pérdida, que a Terra xa non tuvera este traballo. Bon sonho. Vale. Tes dous días para celebrarlo, eh? Bueno, que ben. Ai, Dios. Enhoraboa, outra vez. Mira, moitas gracias, pero xa non... porque me tocaron me deran a mi premio. Moitas gracias por facer este concurso, porque eu acordo de fai xa 20 anos, eu creo, que ganei ou quedei en ACSET no Toro Fotográfico con Benito, e faláramos de que había que facer algo, de que o concurso solo quedaba en un levar un premio e vais para casa, non? Entón, sí. esta cousa de buscar a exposición, buscar o libro por encima de unha foto ou dun premio, porque incluso este premio non é un regalo que fai o fotógrafo a outro fotográfico, porque non cobra, de alguma maneira. Entón, nese sentido, o importante non é o premio, sino o premio metálico, sino a iniciativa de fortalecer a fotografía e darlle, pois pues eso, importancia, ou a importancia que ten a fotografía. Sí. Entón, por eso, ahora, 20 anos despois, estou emocionado porque iso que pensaba que había que facer, pues, bueno, está se facendo. Pues muy bien. Cando sea, tocou agora, bueno, pero mellor agora que nunca. Pues entonces, eso xa o estaba celebrando independientemente de que me tocara a mí ser